Vou vos falar da barbantesa, que fixemos Rubén e Adrián. Descripción. É un insecto de tamaño mediano, aproximadamente 4 a 6 centímetros. Un tórax e unhas antenas delgadas. Ten 2 grandes ollos compostos e 3 sencillos entre eles. A cabeza pode xirar hasta 180 grados. As súas patas dianteiras, que mantén preto a cabeza, están provistas de espiñas para sujetar as súas presas. Son animais solitarios, excepto na época da reproducción. Pode ser de color verde ou pardo, según se están en herba fresca ou cálida. Comportamento. Alcanza un ano de vida, durante o cal mudan 6 veces antes de convertirse nun adulto. Para mudar, suspéndense nunha rama para desprenderse da vella muda e saen por a parte interior da nova cutícula. Este insecto non é venenoso. Utiliza as súas fortes patas dianteiras para cazar. Caza o acecho. Permanece inmóvil coas patas xuntas, polo que parece que está rezando. Cando outro insecto a espera de que unha presa acérquese cando outro insecto se xunta a ela. Obsérvalo xirando a cabeza e lanzándose ao ataque de inmediato. Hai un tipo de arte marcial inspirado na súa forma de atacar. Reproducción. Na época de apareamiento, a femia segrega feromonas, co que atrae ao macho e é o último momento no que os machos e as femias reúnense. Durante este período, as femias volvense moi agresivas. En ocasións, acaban por comerse ao seu compañeiro durante e tras o apareamiento, empezando por a cabeza e evitando dañar as zonas do sistema nervioso. Orquídea. Vou explicar a orquídea. As orquídeas son terrestres ou acuáticas con raíces robustas e están cubiertas de un tecido esponjoso. As flores teñen formas variadas. As flores teñen formas variadas e teñen tres pétalos e 3 sépalos diferentes. A reproducción necesitan que os animais levan o polen e teñen colores que atraen as abellas e as borboletas e os pásaros. Eu creo que deberíamos proteger a estes seres vivos e todos ou rematar nos poñer
En perigo.